Bos días a todas e a todos. Este xoves, día 7, ás 8 da tarde, temos unha cita ineludible na Casa da Cultura de Verín para falar de sanidade pública, dos 40 anos que levamos de sanidade pública. Unha cita na que tamén falaremos do desmantelamento asistencial que está a sufrir o noso hospital comarcal. O que queremos é convidar a toda a xente a un acto que vai a facer o Partido Socialista, pero é un acto aberto a todo o público para que a xente coñeza de primeira man o que nos está a acontecer no Hospital de Verín. Ese desmantelamento silencioso que toda a poboación está empezando a ver, queremos trasladarlle á poboación que temos que seguir loitando polos dereitos que temos como cidadáns. Neste acto intervendrá o exdiputado no Congreso Alberto Fidalgo, Carmen Rodríguez da Costa, diputada autonómica, Julio Torrado, diputado autonómico, Eva Pérez Gamote, diputada provincial, presentarei no eu, Marina Abad, coordinadora da comarca. O que queremos é que sexa un acto, como dixen anteriormente, aberto a toda a cidadanía, donde o que queremos é trasladar o sentir dos profesionais dese ámbito que é o que eles nos comunican e nos din de ese desmantelamento silencioso. Queremos que todo o mundo veña, que veña a participar e facer un acto dinámico donde intentemos ir loitando polo que merecemos. Pola Pola sanidade sanidade da nosa comarca.